Para o Bloque Nacionalista Galego, o éxito da ampliación dos buses nocturnos na cidade é a mellor evidencia de que Vigo necesita unha mellora do conxunto do servizo de autobús urbano con máis frecuencias, con mellores horarios e tamén coa revisión do mapa de liñas. É claro que hai unha grande demanda de bus nesta cidade que non se está a atender. En primeiro lugar, para alén da celebración dos bos datos, o que debera facer Abel Caballero é tomar moi boa nota e rectificar a decisión de crear unha liña N4 que ten a metade das frecuencias que tiña a desaparecida N2. Pero desde o Bloque Nacionalista Galego temos que volver a reiterar que é imprescindível e urxente recuperar as 250 frecuencias de bus suprimidas desde o ano 2019, así como a recuperación de liñas desaparecidas como o C2, os nocturnos 2 e 3, así como restaurar os traxectos completos en liñas como a liña 10 ou ampliar os servizos que conectan co conxunto de barrios e parroquias da cidade. É fantástico ter o bus como opción para moverse na cidade pola noite, para ir a un concerto, a unha festa ou a outra actividade de lecer, pero aínda sería ben mellor poder ter o bus como opción para acudir ao Hospital Álvaro Cunqueiro, para poder vir desde as parroquias ao centro en fin de semana ou simplemente para poder ir traballar. Agora que Abel Caballero descubriu que ofrecendo máis frecuencias e liñas hai máis usuarios e usuarias do bus, só falta que poña fin á política de barra libre en favor de Vitrasa e que comece a dar pasos de verdade para dotar a maior cidade de Galiza dun bus á altura dunha grande urbe de 300.000 habitantes. Na certeza de que só despregando un moito mellor servizo de bus urbano poderemos revolucionar a mobilidade en Vigo e avanzarmos cara a unha cidade máis habitável e sustentável onde as persoas gañemos espazo aos coches.